Bueno, bienvenidos a una nueva entrevista del Atlántico. Aquí estamos con el naturalista, ecologista y biólogo Pedro Alonso. Un saludo. ¿Qué tal? Muy buenas tardes. Bueno, ahora ya estamos en plena temporada de verano y un tema que no para de salir en las noticias son los incendios. Tú, como experto en materia, ¿qué consideras que estamos haciendo mal antes de esta llegada del verano? Porque esto al final es una secuencia que viene de todo el transcurso del año, del abandono y todo esto que estáis contando, que habría que prestarle más atención. Pois basicamente a cuestión principal ou fundamental que non se está dando a suficiente relevancia é que estamos enfrentando situacións climáticas e meteorolóxicas que non son as que había que enfrentar hai 15 ou 30 anos, desde os primeiros momentos dos plans de Infoga, que chaman os plans de extinción ou de defensa contra incendios. Ahora mesmo a sucesión de olas de calor dá lugar a que se seque muitísimo a vegetación e que a propagación do lume sea muitísimo maior. Co cal, os lumes son máis virulentos, son os lumes que chaman de sexta generación, que normalmente son lumes que son imposibles de atacar directamente con brigadas, con medios terrestres, son dificilísimos de extinguir incluso con medios aéreos, son mega incendios, que son os que aconteceron o ano pasado. Entonces, a única maneira de facer frente, esperando ter éxito, é facer traballo de prevención, facer outro tipo de ordenación territorial. Hai unha masa continua de combustible, de biomasa vegetal, que ademais no rural, desgraciadamente, está en abandono e, por tanto, non se pode contar coa contribución da población local, porque é unha población avellentada. Entón, eso, a única maneira de enfrentalo é tomando conciencia de que hai que presupostar e dedicarlle muitísimo máis traballo ao labor preventivo. Senón vamos ter sempre un conflito destas características. No, totalmente. Y bueno, a raíz de todos los focos que se han dado ahora en Almería y pequeños focos que también se han dado en el norte de Galicia, ¿tú crees que estas situaciones, tal y como contabas antes, son premeditadas, son causales, causa del propio abandono que tú comentas y que hemos visto, un poco de todo? Sempre aquí en Galicia se falou de presencia de incendiarios, pero eso estamos asistindo a múltiples causas de tipo accidental. Do que se fala en Almería pois é de un cable eléctrico que abaneou co vento e as chispas deron lugar ao lume. Onte mismo na provincia de Ourense un tren, ao seu paso por unha zona que igual non estaba moi limpa, as chispas que generou pois deron lugar a 7 ou 8 focos. O ano pasado foi unha desbrozadora que estaba traballando fora de época e que tamén generou un incendio. E cando non é iso, pois poden ser os rayos de tormentas secas. Entonces hai unha casuística accidental que non é predecible. E entonces iso está colocando unha potencial situación de tráxica, porque as condicións de abandono, de diseminación da poboación, de presencia de enormes masas de combustible en superficies continuas e enormes, pois a situación é explosiva, claro. Es gasolina. Claro, entonces, inda que teñas os medios que teñas, o ano pasado, en 8 días, arderon 330.000 hectáreas en todo o estado. Por que? Porque se desataron múltiples focos e non se podían atender. E cando estes mega incendios que levantan o que chaman unha nubosidade caracterizada por uns nubes de lume, por así decirlo, son pirocúmulos que poden ter alturas de kilómetros. Eso é imposible de apagarlos con medios aéreos e, por suposto, con medios terrestres imposible. Que che quero dicir con iso? Pois que estes lumes, o único que o apaga é que varíen as condicións meteorolóxicas. O que se di que se apagan por inanición, eles solos. Entonces, eso é unha situación que desata emerxencias civis, que compromete a seguridade humana da poboación e que pode acontecer o que aconteceu desgraciadamente pues, en Bédar. Y en cuanto a las labores de limpieza, porque se está hablando mucho de que a lo largo del año no se limpian los montes, de que no se limpian porque quizás las limpiezas que se hacían antes eran un poco invasivas cara al medio ambiente y podían dañar lo que es el ecosistema. ¿Tú como experto consideras que estas medidas de limpieza eran adecuadas, se pueden mejorar, las que se están haciendo ahora se ven que son inefectivas? Falar de limpeza dos montes non ser realista, porque ven unha primavera chuviosa ou un inverno chuvioso e durante os primeiros meses de primavera todo que o manto herbáceo, as ervas, medran igual 1 metro ou 1,5 metros
e ese é o combustible tamén. Entón, para ser realistas, o que temos é que falar de ordenación do territorio, ordenación de masas forestales, ordenación do espazo rural ao redor das aldeas, e o que padecemos agora é consecuencia de un plan que se fixo hai 35 anos, que é o plan forestal, que deu lugar en impulsar masas continuas de arbolado pirófito, de piñeiros, de coníferas, de eucaliptos, e o abandono rural incluso incrementou a gravedade, porque está ao lado mismo das aldeas. Entonces, para poder facer unha política preventiva temos que abrir discontinuidades inmensas nesas masas tan continuas de combustible, de biomasa vegetal, e para iso fai falta un novo plan forestal ou incluso un novo plan ou unha nova ordenación territorial do espacio rural. Entonces estamos hablando de una sustitución de estos árboles como los eucaliptos, quizás una limpieza continua de lo que es el suelo con animales, que también se recurría mucho a esta ganadería de transhumancia, que ahora ya no está tan permitida. Sería un cúmulo de todo, ¿no? Claro, por suposto, pero é curioso, porque o que ahora mismo as institucións autonómicas están valorando pois é insuflar ou inxectar máis capital nunhas industrias que basicamente o que fan é manter ese tipo de explotación forestal, non? Entonces vanse dedicar casi 200 millóns nos próximos 3 anos a este tipo de explotacións forestais. E é interesante o que acabas de decir, diversifiquemos as explotacións, introduzamos discontinuidades no espacio, reforcemos o que temos, e se podemos ir a máis, pois moito mellor, e diversifiquemos tamén a cuberta forestal. Hai especies que non son tan combustibles, non? Está claro. Pero se iso non o abordamos, tendo en conta que cada ano vai ser a situación peor aínda, entonces estamos facendo como avestruz, que mete a cabeza no mato e pensa que está coberto todo o seu corpo. Totalmente. Y bueno, en cuanto a las labores de este plan, ¿alguna acción que consideras que ahora debería ser totalmente necesaria para igual sofocar un pouco ou mitigar lo que se viene para este verano? Agora xa é tarde. Xa é tarde, mas eu sei que hai dificultades para limpar os espazos de contacto entre os núcleos de población e o monte, porque hai moita xente ausente, pero así como en outras cuestións se buscan os resortes legais para evitar demoras, nisto é unha cuestión de vida ou morte, sabes? Nunca mellor dito. Entón, a administración, neste caso a Xunta de Galicia, ten que tomar as medidas xurídicas necesarias para acelerar todos eses traballos preventivos ao redor destes lugares de contacto entre as poblacións e o monte, para evitar estas situacións de risco. E despois todo o resto do que falamos antes, claro, hai que ordenar. Isto agora, estamos en plena campaña, en pleno verán, dificilísimo xa evitar. Tendría que haberse hecho durante todo el año. Durante todo o ano, sobre todo en inverno, e poñer as bases para os próximos anos. Está claro. Porque o moito me temo, e esperemos que nunca se chegue a dar un conflito como o que pasou en Almería, pero todo parece indicar que vamos ter que enfrentar con situacións así. Bueno, pues muchísimas gracias por venir y esperemos que te escuchen. Muchas gracias a vos, encantado.